nos permitiu facer 3 blocos temáticos para coñecer a historia de Fuxan os Ventos. Un primeiro bloco que é o contexto histórico, no que podemos ver de que caldo de cultivo e de que efervescencia cultural e sociopolítica emerxe Fuxan os Ventos, e despois unha parte de cronoloxía na que desde o primeiro disco de Fuxan os Ventos no 76 até a actualidade, casi dun golpe de vista no panóptico do patio deste vello cárcere, podemos entender a magnitude deste grande proxecto, deste medio século de historia. Logo pasaríamos a unha parte de lembranzas onde os e as membros actuais do grupo, xunto cos ex-membros que nos acompañaron neste proceso, compartiron as súas lembranzas que lle evocaban esta exposición, e a última parte que pecha a exposición se alude a ese universo creativo o que conforma todo ese proceso creativo de recollidas, as fontes de inspiración da música tradicional da xente que compartía os cantos, as coplas con eles e con elas, e esa parte da instrumentación, as voces, é como comprender a Fuxan dunha maneira máis interna. E unha última sala que apela un fin non fin, porque de alguna maneira Fuxan vai estar pois sempre coa xente, na memoria, na súa música e sempre con nós. Entón é como un punto seguido para que tamén as que veñamos detrás sigamos co legado de compromiso coa lingua, coa música e coa cultura